para que seguiremos dando conta das súas imaxes na nosa pantalla ambiental. Nos agora imos con Xavi a coñecer onde se poden recuperar unha das especies máis ameazadas de Galicia. Hola, Xavier. Boas. A que andas? Pois ando buscando mexillóns, o que pasa que só atopei esta cuncha. Pois se non vexo mal, eso é margaritífera. É que a mí sóname que este tipo de mexillón non é moi común agora nos ríos galegos. É unha especie que está en perigo de extinción. Podesme falar un poquinho máis destas cousas? Pois ven comigo que che vou contar cousas. Entón, este molusco chámase Margaritífera. e dis que está en perigo de extinción. Sí, é unha especie de bivalvo da auga doce, coñecido como náyades ou mexillóns de río. Esta especie precisamente está en perigo de extinción. Pero vexo que tes aquí outras especies máis de mexillón de río que estas polo menos non están nese perigo. No catálogo galego de especies ameazadas, Margaritífera está como unha especie en perigo de extinción. Isto é Potomida litoralis, que está catalogada como vulnerable. Isto é Unio pictorum, Unio delfinus. Digo pictorum porque antes se pensaba que era Unio pictorum, porque era a que utilizaban os pintores para facer as acuarelas. Unio delfinus, tamén como vulnerable. Isto é Anodonta anatina. Cantos anos poden vivir, se acaso? Margaritífera. Sí. Se cho digo, vouche dar un susto. Pero están descritos exemplares que chegaron a alcanzar 200 anos. 200 anos. E alcanza o límite da distribución no noroeste da Península Ibérica. O seña Galicia, un pouquiño de Asturias e Portugal. Un pouquiño tamén de Portugal. En Galicia esta especie é a que está máis ameazada, pero é a que ten un área de distribución máis amplia. Temos localizadas 56 poboacións de margaritífera nos ríos galegos. O 80% das poboacións de margaritífera da Península Ibérica están no noso territorio. Como é o seu ciclo reproductivo? Os ovos son incubados nas branquias dos mexillós e unha vez que sale unha pequena larviña, salen ao río e para poder completar o seu ciclo vital teñen que parasitar. No caso de margaritífera pode ser un salmón, unha troita ou un reo. É dicir, que para poder medrar teñen que desplazarse nas branquias dun peixe. Estos bivalvos tiveron un orixen mariño e a forma que inventaron para salir do medio marino foi a lombos dos peixes para colonizar os ríos. Ademais que non é só que medren nas branquias do peixe, que se produce unha metamorfose que vai a levar que esa pequena larviña, cando se desprende das branquias do peixe, xa vai ser un pequeno mexillonciño que despois veremos. Dicías ti que estaba en perigo de extinción. A causa deste tipo de proceso é a causa da contaminación, de algún outro elemento? Pois é a polución, a fragmentación dos ríos, os grandes embalses, as hidroeléctricas, as obras no río e o que nos está vendo tamén agora que o cambio climático, todo isto está afectando tanto ao mexillón como aos peixes hospedadores. É un problema moi importante porque neste momento no que os ríos están fragmentados, os salmóns non poden acceder aos frezaderos donde acudían, sabes que os salmóns volven sempre a donde naceron. E agora teñen obstáculos que non os deixan subir polo río. Como é a posible evolución desta especie? Probablemente os cambios que están vindo con o cambio de temperatura. Xa sabemos, por exemplo, que os salmóns se están desplazando, xa empezan a non baixar hacia o sur. A troita tamén está pasando algo parecido. Claro, todo isto vai influir no ciclo vital da especie. E ademais estes mexillóns son grandes filtradores. Un exemplar deste tamaño pode filtrar polo menos 40 litros de auga diarios, atrapando as partículas en suspensión, os tóxicos, oxigenando a auga. Estas valvas son un sitio estupendo para que vivan as gusarapas, os vesvellos, a comida das troitas e dos salmóns. E para tentar recuperalos, ti formas parte dun proxecto que incluso casi os cultiva prácticamente. Sí, tentamos montar unha planta de cultivo que empezou sendo pouquiña cousa, pero despois, isto foi no ano 2012, pois fomos montando unha planta que neste momento xa é unha planta importante de cultivo de mexillón de río e vouche explicar un pouco, imos ver
algo inaudito, porque moi pouquiña xente pode ver pequenos mexillóns de río dun ano, de 2 anos, ata de 8 anos que temos aquí na estación. Pues quero verlos, ¿eh? Aí vamos. Bueno, Aquí que tedes, entón? os peixes. Nos o que tratamos é de facer o mesmo que acontece na natureza, Sí. pero de forma controlada. Na maior parte dos ríos galegos e de Europa son exemplares vellos, de 100 e pico anos, e non hai xuvenís que podan reemplazar a estes exemplares. Entón, para ese ciclo vital que teñen, tedes que ter, pois, estos tanques, por exemplo, Exactamente. cheos. De peixes. E que facedes? Pois nós o que facemos no mes de setembro é ir ao río, buscar exemplares de margaritífera fecundados, ver se teñen gloquidios na fase parasitaria xa ao final do ciclo, recollelos e provocar a infestación forzada dos salmóns ou das troitas, depende. Porque se fora no medio natural, habería moitas menos posibilidades de que... De contacto coa especie precisa. O que facemos é asegurar que a especie que vai a inhalar son os salmóns ou as troitas. Nun momento determinado, as metemos neste circuito pechado, os pequenos xuvenís que xa miden 400 micras son retidos nestes tamices. Escollemos as pequenas sementes e as levamos ao laboratorio. Pois unha vez que recollemos as sementes ali neses tamices, as traen ao laboratorio, as seleccionan, retiran as que están mortas e se introducen nestos boxes e as mantemos nestas cámaras de incubación durante un tempo determinado de varios meses. Entón, o que estades vendo aí pois son os xuvenís que caeron hoxe, que recolleron esta mañá, e despois de que están aquí durante uns meses, máis ou menos cando alcanzan o milímetro, as levamos aos acuarios que vimos antes naquela estancia. Cantas miles de sementes poden pasar por aquí? 50.000 aproximadamente de salmón e 25.000 de troita, me parece, máis ou menos. Imos ver agora os mexillóns que che decía antes, que son xa máis visibles ao ollo humano. Así que me teño que poñer outra vez as botas. Pois sí. Pois veña, imos. Como podedes ver, aquí temos máis de 200 margaritíferas de 8, 7 e 6 anos. E aínda así non teñen un tamaño excesivamente grande, no, por o que non dicías... teñen menos de 3 centímetros. Neste momento xa estarían empezando a desenterrarse do substrato do río, do leito fluvial, e xa empezarían a estar así, na superficie, empezando a alimentarse por filtración. E dentro do vosso proxecto, a continuación, que é o que queda? Pois o que queda é levar isto ao río e deixalas seguir o curso natural. E unha vez que están colocados outra vez no seu sitio, ben garrados, temos que ter en conta que para que poidan seguir evolucionando hai que manter unhas condicións mínimas. Penso que a mensaxe máis importante non é solamente o cultivo da especie. O cultivo da especie ten que ir acompañado porque necesitamos que os ríos volten a ser o medio no que a margaritífera poda sobrevivir de forma natural. Temos que revertir as condicións dos ríos para que isto poda ser posible e salvar a especie. Agardamos que así poida ser e gracias tamén polo vosso esforzo, neste caso. Moitas gracias. E nos quedámonos coa idea de que hai especies que colaboran entre sí, a ver se os humanos nos aplicamos o conto, e que son beneficiosas para o ecosistema. En España, case o 85% das poboacións deste mexillón están en perigo de desaparecer. Así que temos que cuidalas, xa que Galicia é o referente, neste caso, e o refuxo tamén no sur de Europa.